Radio na Biblia. Alumnado do CEIP de Celeiro, curso 2024-2025. Programa número 2, o Nadal. Aos micros están Abel de terceiro, Adrián de quinto, Antón e Adriana de sexto de primaria. E nos controis de música e son Laura e Valentina de cuarto de primaria. Benvidos e benvidas un día máis a Rufos Olmos, a Radio Escolar do CEIP de Celeiro. Hoxe imos presentarvos un programa no que trataremos as tradicións da celebración de Nadal. Empezaremos polas tradicións do noso Nadal, o Nadal galego. O Nadal de hoxe en día pouco ou nada se parece ao Nadal dos nosos bisavós e bisavós. Moitas tradicións perderonse e outras continuaron. Pero sabedes que é o tizón de Nadal? O tizón de Nadal é un gran madeiro que na noite boa se prendía na lareira das casas. Esta tradición celta simboliza queimar o vello e dar paso ao novo. Por iso, ese tronco debía estar na lareira talinovo. Hoxe en día xa non temos lareiras nas casas, senón calefaccións, polo que esta tradición está perdida. Coñecedes como se celebraba antes a noite boa? Pois, ata fai poucos anos, esa noite non se comía carne. Por iso, era unha tradición galega, cear o bacalao con coliflor. Noutros lugares, cease con polvo, berza ou grelos. E sabedes que son os cantos de reis? Houve un tempo no que foi tradición habitual ir cantar polas casas nestas festas. Había grupos de rapaces e rapazas que percorrían as aldeas cantando panxoliñas, cantos de Nadal e de Reis. A cambio, eses nenos recibían algún alquinaldo, como eran chourizos, touciño ou doces. Os reis cantamos pedindo aguinaldo, chourizas, touciño, para facer o caldo, para facer o caldo, para facer o caldo, chourizas, touciño, pedindo aguinaldo. Pero a personaxe por excelencia do Nadal galego era o apalpador, figura que se está recuperando nos últimos anos. O apalpador é un xigante carboeiro que descendía das montañas do Caurel na noite do 24 ou 31 de decembro para visitar os nenos, tocándolles no ventre para ver se comeron abondo durante o ano e deixándolles unha presada de castañas ou algún regalo feito en madeira. Nos últimos anos, esta figura comezou a popularizarse como símbolo do anticonsumismo no Nadal e para recuperar os valores da tradición galega. Como vedes, hoxe aprendimos moito sobre o noso Nadal, pero queremos contarvos como se celebran estas datas no noso colexio. No CEIP de Celeiro fixemos postais de Nadal
con diferentes temáticas, como por exemplo, refráns galegos e tradicións desta época do ano, coas que adornamos a entrada do centro. Ademais, o último día, facemos un festival no que cada grupo actúa cunha panxoliña ou representación relacionada co Nadal. E tamén, ese mesmo día, chegan os agasallos do Apalpador, que son encargo da AMPA, cun regaliño para cada aula. E ata aquí o noso programa de Arrofosoños. Vémonos do vindeiro ano con máis información. Boas festas para todos e todas.